Que tal, señoras e señores? Son as 6:32 minutos, buscando as 6:33 en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos coa Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, de verdade, eu son boa persoa, non vos lo vou ter en conta, pero por favor, dádelle o @ a Voltas co Prato, porque aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que habitualmente son maravillosas. Despois está Xulio que ven por aquí. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Bomba, bomba. Ai, que tal, como estás? Muy ben. Ben, sí? Begoña, tú. la contrapé, A que? Logo, que lle pasou? Estaba ao revés. Ah, estabas de costas e non saíches. Sí, que saín, ela gustou. Pensei que salías mal, sabes? No, ao foi revés. algo así. Un día eiche de salir do revés. Cando vas facer a entrada especial? Va, igual Pois mañá. pode tocar mañá. Sí, porque xoves xa non estás. No. Ten que ser mañá Hoxe non ensaiamos. ou pa semana que ven. Bueno, Esa é sorpresa. en tú que estades ben os dous que vos apetece cociñar, así que a ver que nos trae José Ramón de Brión. Mira, eu chamome José Ramón, veño do Ayuntamiento de Brión e quería que me deran unhas recetas cociñeiros para facer as lentejas. As lentejas é un plato moi útil para o ferro e, bueno, a mí gustame moito. Eu fagoas, pero, bueno, fagoas a miña maneira. Fagoas con chorizo, panceta, botille zanahoria, huevo cocido. Gustaríame que eles me dixeran o mellor posible para poder facelas. Saludo a toda a miña familia e, sobre todo, a muller. Canto aquí, canto na Habana, canto donde me peta. Canto aquí, canto na Habana, canto donde me peta. Bichos, podríamos facer música coas lentellas? Sí, sí. Pobres lentellas. Bueno, no. Vamos falar das lentellas, decía José Ramón que sabe facer as lentellas e que lle mandaba un saúdo á súa muller, pero temos moitos tipos de lentellas e aquí temos diferentes variedades. Sí. Alguna vez falamos delas, pero convén recordalas. Begoña, que temos aquí? Por mira, temos, por exemplo, este é a pardina, este é unha lentella caviar, Pardina. unha beluga, depois este é unha lentella roxa, que xa hai un poquinho máis de mezclas, este é unha castellana. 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 Bueno, sí, porque castellá, no. O sea, o castellano ou castelá, como que pero castellá. Bueno, eu creo que todas riquísimas. Sí. Todas con diferentes puntos de cocción. Por exemplo, esta coces en nada, moi poquinho tempo xa está A cocida. laranxiña, sí. A laranxiña, sí. Tamén, bueno, ten un poquinho de precio un poquinho máis alto que, por exemplo, que esta ou Porque que esta. despois tamén varían os prezos. Claro, varían os precios. varían os Ten precios. As varias calidades. ecolóxicas. Tamén, claro. como todo. Vale. Teño preguntas para vos. Cal ides utilizar e que ides facer, Xulio Mato? Pois mira, eu vou utilizar a pardina. E vou facer unha receita de outra galaxia. Algo que ti nunca viche diante. Vaite flipar, xa verás. Sí. Vou a facer sin nada de carne, que xa fixen unha vez. Pero como non triunfou moito, voulle dar unha volta Espera. para que triunfe. Espera. Ti sabes que eu aquí vin cousas túas moi random, moi aleatorias. Sí, pois esta é unha... Todas é de Begoña, pero... Esta máis? Unha desas, unha... No, máis non, aí, nesa liña. Bueno, por sorte, levamos 400 programas, É pico. e pico. É pico. Sí. Veremos que é o que pasa mañá, se non nos pecharon un programa coa receita de Xulio. Non. Begoña! Non creo, home, mal será. Mal será. Begoña, que vas a utilizar? Pois eu vou usar unha lentella verde, unha caviar verde, velai tamén se chama, é así pequeniña e ten moito sabor. Vou a facer, primeiro vou empezar sendo con verdura. Esta que teño aí que estou movendo, esa. Primeiro vai ser con verdura e por vou a rematar con chourizo e unha panceta. Claro, home. Con chourizo e con touciño interfebral. Un pouquiño, sí. Non podías levar só a verdura, É non? unhas setas que estamos Moi ainda ben. aí recolectando ahora nesta época, entonces, lle metería unhas poquillas. Moi ben, pois señoras e señores, estamos en fin de mes e que facemos lentellas de fin de mes. Marchamos con Don Xulio Mato. Veña, imos aló. Don Xulio Mato. Home das lentellas moi que ben o eres. de fin de mes, porque mira, ves, 2, 3, 4 verduras diferentes, vale? Correcto. O perexil é un adorno para despois, non contamos, vale? Non vale. Entón, vamos a empezar ca berenxena. Por qué? Vai levar berenxina Sí. as túas... Sí, que a berenxena é unha verdura que utilizamos moi pouco, e a mí gustame moito, pero o único problema que ten é que ten ese amargor. Claro. Entón, mira, para quitarlo, o que facemos é pelámola. Eu vou utilizar estas verduras, podemos botar as que queiramos, ou como ben vai facer Begoña, unhas setiñas vanlle de maravilla. Claro, porque unha cousa que temos que dicirlle á xente é que as lentellas non son un produto caro. No. Son un produto caro. Estamos a fin de mes, costa de xaneiro, últimos días. Son nutritivas. Complicado. Pódese conxelar. Ao mellor ainda non che ingresaron a nómina, nin a pensión. Pois aproveitas, faz unhas lentellas co que teñas na casa. E digo, podes facer cantidad Claro. e podelas conxelar cociñadas,
Mellor de facer perolo, non? Mellor de facer perolo, porque sabe mellor. como ao Mira, caldo. aquí teño un poquinho de agua con sal. Vale. Entón, vai pa aí. Metémola aí. Estes dous trozos xa os teño, que son os que vou utilizar, vale? Vale. Entón, o que facemos é, para que estén tal... Eu, por exemplo, teño esta tapiña de cristal, o que fase polo pa baixo... Para enterralas. Eso é, para que estén Bueno, para sumerxidas. Eso, Sí. sumerxidas. Enterralas en agua. Entón, reservámolas, vale? Porque isto vai ser o último que vamos picar para que vayan soltando un poquinho dese amargo. Entón, diste que o truco para quitar ese amargor é auga con sal. Auga con sal, uns minutos, 5-10 minutiños, e xa quitamos un montón de... Vale, moi ben. Pois a xente da casa, recordade chamarnos, é 664-483-419, é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar, podedes comentar se utilizades algunha outra variedade da que non falamos aquí, Sí, que hai hasta 12, estivemos mirando antes, Pois hai hasta 12 variedades, ao mellor na vosa casa tedes outra. Pois chamade a Voltas co Prato, comentádenos como facedes as lentellas e, por suposto, repartimos cartiños, Xulio, casi che meto un dedo no ollo. 50 euros dunha vez, 50 da outra. No Voltas co Prato, da Televisión de Galicia. Ti utilizabas unha parda, dixeches? Pardina. Pardina, perdón. Pardina que é esta de aquí, que é un poquinho a máis común. Vale, a común. Sí. A lentella común. Por que utilizas esa? Pois porque é a máis común. Vale. Claro, digo porque é unha lentella que seguramente o 90% da xente que ten lentellas na casa vai ter esta. E senón, a castellana, que é esa que é un poquinho máis grande, un poquinho máis clara tamén. Que vimos ali. Está guai porque a receita de momento non ten nada de especial. Nada. Dixo que iba a ser moi especial, pero de momento... Xa verás. Unha receita normal, como outra calquera. Xa verás, eu penso que te vou sorprender. A ti gustache, como din agora, crear hype, expectación, non? Eso é. Crear expectación. Como é? Crear? Hype. Pois eso, por hype. H-Y-P-E. Pois vas a alucinar co hype. Sí. E vas dicir, pois sí que é unha receita de outra galaxia. Pero podes crear moita expectación que despois sexa un desastre. No, pero mira, vouche contar. Vamos a facer despois unha velouté, que é esa bechamel que falamos algunha vez. Sí, xa fixemos. Eso é, que ten un caldiño, en este caso vai ser un caldo de verduras, xa que son unhas lentellas de verduras. E despois vamos a poñer un poquinho de queixo afumado para gratiñalas no forno. Como? E Atención. vamos a poñer un pouco de queixo para gratiñalas no forno. Xulio Mato quere meter as lentellas no forno. Despois do gran éxito de onte de garabanzos con arroz, chega lentellas ao forno. Gratiñadas. Bueno, onte ganaches. Sí. Que ninguén contaba. Onte sí que foi un quen contaba. Pois non contaba nin eu. No. E onte gañou, a ver hoxe con as lentellas. Bueno, pois entón, como che digo, rascamos un poquinho as cenouras. Isto vai levar, mira, media cebola. Vamos a baixar un poquinho para que non se pase, vale? Vai ser un sofritiño, non? Eso, porque queremos un chup-chup. Este é un guisiño de toda a vida, vale? As lentellas é un guisiño destes que digo eu que saben a abuela. Vale, perfecto. Claro, entón, que saben a fogar. Entón, o que queremos é que... Está vendo a xente aí as cantidades, As cantidades da receita de Don Xulio Mato, que esperemos que sexan as de verdade, non como cando utiliza outras. No, mira, un trociño... de verdade. Mira, un cuarto de berenxena. Un trozo de calabacín, 2 cenorias e media cebola, vale? Moi ben. E 2 dentes de allo que xa están aí pochando. Imos deixar a Xulio Mato aquí picando, que, por certo, mirade con que rapidez pica, Mira, todas igualiñas, É todas iguais, é unha máquina. Claro. Deixamos aquí a Xulio Mato e imos con Begoña Vázquez a ver que nos conta a muller de Ríos. A ver. No, xa está. Que hai que aguantar. A ver, Begoña, Hai que aguantar. Contame como son as túas lentellas que en principio iban ser vegetais, pero de repente dixo non, e botou aí o touciño entrefebrado, máis o chourizo que vai meter nun futuro. Nun futuro? No seguinte futuro. No seguinte futuro. Sí. Pois se tes algún consello para a xente da casa? Algún consello? Pois non che teño moitos. Que queres saber? Canto valen as lentejas? Por exemplo, a canto está o kilo de lentejas pardina, por exemplo? Da pardina debe andar en 2,70, 2,80, máis ou menos. Anotada na casa, Sí. Pois un kilo destas, por exemplo, vale 4 euros, 4 euros e pico, xa un pouco máis cara. Botouse ao monte. Despois, Botouse ao monte. non porque son ecolóxicas tamén, entón é un poquinho máis caro. Pero rende moito e o sabor é boísimo. Perfecto, entón, como vai ir a túa receita despois do consultorio con Begoña Vázquez próximamente na Televisión de Galicia? Sí, pois nada, o primeiro que temos que facer é poñer un pouquiño de cebola, un pouquiño de puerro, un pouquiño de zanahoria. A min gustame moito estas verduras que son un pouquiño con menos sabor, como un pemento que lle dá máis sabor ou algo así. Prefiro verduras máis planiñas, como en este caso. O que fago é rehogalas ben, e ves que xa están collendo ese... Faz un sofritiño, un sofritiño e a cebola xa empeza a estar un pouquiño transparente. O que vamos a engadirlle vai ser a lentella xa. Claro, ti meteslle pouco sabor porque despois o sabor che dá chourizo. Xa lle vamos dar despois, pero o chourizo non lle vou a meter a cocer dentro. Vale? Por qué? Vamos a meter a cocer despois. E o touciño? Ao final de todo. E o touciño estou pasando na sartén para que non me queden unhas lentellas con tanta grasa.
vale? Moi ben. Que nos queden un pouquiño máis desgrasadas. Pois eu creo que chegou o momento de que veña o noso convidado que dixo que sabía facer lentellas, a ver se acerto, que pase, por favor, José Ramón dos Ángeles Embrión, un aplauso por él. Pase por aquí, José Ramón. José Ramón, xa marchaba Pali. Marchaba Pali para sentar. Marchaba Pali porque xa ven cansado. Ven cansado xa previamente antes de entrar no programa. Como estás? Ben. Ben. Así que lentellas. Sí. Gustanche, non? Entendo? Sí. Sabes de lentejas ou las tomas ou las dejas? Sí, pero gústame moito. A ti sí. Sí. E hai algún en especial que che guste máis que outra? Algo que leve, pois, chourizo? Chorizo, panceta... Vaya. por Dios. Vaya, xusto como se está facendo Begoña Vázquez. Eu creo que é a que máis me vai a gustar, pero bueno. Antes de velas, xa. Antes de velas. A ver se te probalas. Antes de convenzo. probalas. A ver, Begoña. Xa o olor xa... Pois arrímate que lle gusta o olor. O rezume. do touciño interfebrado. A ver, Mira, contalle aquí a pois o que José estou Ramón. facendo é así poñelo un pouquiño crujiante, porque así quedanos moi rico despois nas lentejas. Entón, o que estou facendo é unha lentella que a priori pois, é vegetal, porque leva un pouquiño de puerro, un pouquiño de cebola, un pouquiño de cenoria, e un caldo tamén, vamos a botar un caldo vegetal, Gustou que dixo, en inicio é vegetal. pero depois vamos a rematar cun chourizo e unha panceta Claro. que vai de maravilla. Claro. E gustoume moito o truco de que o touciño interfebrado teno facéndose, sabes, para que este torradinho. Para que este torradiño. Eso gustoulle tamén a José Ramón. Lógico. Eso sí, lógico. Entón, Entón, agora, o que vamos a facer é deixalas cociñar uns 30-35 minutos e depois vamos a engadir o que a panceta e o chourizo. moi ben, pois ímonos mover a Xulio Mato porque para non perder costume o touciño da tixola de Begoña xa empeza a saltar, así que imos ver o que fai o Xulio Mato. Hola, José Ramón. Arrímate aí, José Ramón. Pois mira, eu como ves non lle boto tociño nin chourizo. Porque ti máis eu estamos nunha edad tamén que non podemos andar facendo locuras. Con moita grasa. Entón, este vai ser solo con verduras. Mira, tiven esta berenxena, que é a verdura que me falta por botar. Xa tiven agua, ves como queda así como blandengue, xa quer decir que xa perdeu amargor. Está poñendo a competir unha berenxena contra chourizo. Xa sabemos o resultado todos. Xa sabemos o resultado deste programa. Un gratinado contra o chorizo con Vale, vale. queixo Vale, de vale, Arzúa vale. afumado, Vale, veremos. Bueno, xa veremos. Xa veremos. Entón, mira, facemos un sofritiño que, como dicen, hai que facelo moi despaciño, que vaya moi poquinho a pouco, vale? Isto podemos botar o que queiramos, un poquinho de pimento doce, podemos botar un poquinho de picante que lle vai moi ben. Despois, sí. ao final de todo, algún encurtido, un poquinho de vinagre que tamén lle vai de maravilla, que vale, para este plato admite todo. O bo que ten a lenteja é que admite todo. Vale, ben. entón, como xa temos aí refogadiño, mira, eu aquí teño uns 350 gramos de lentella. Vale, que tamén a vamos refogar como se fora arroz. Vale, un pouco que fixo ela, o que pasa que ela pronto lle botou tamén o caldiño, sabes? Pronto botou a auga. Sí, pero eu vou deixar que se sofría un pouquiño para despois botarlo. Claro. Outra pregunta é que eu estou acostumado a ver as lentellas cando iba á casa de miña avó remollando o día anterior o día seguinte. Eso fai falta, hoxe en día ou non? A lentella eu penso que é a única legume que non lle fai falta. Xa non? No. Sí, de feito, bueno, ahora xa hai ollas a presión que non fai falta ninguna. Ah, O sea, vai o garabanzo, vai a faba seca, quedan perfectos. Pero bueno, nunha pota convencional, a lentella queda en 40 minutos máis ou menos, está lista. Así está que, perfecto. Vale. vale, entón agora, mira, xa refogou un pouquiño e vamos a botar o caldo. Non tes nada forte así para dicirlle a José Ramón, non lle vas dicir teño aquí un pouco de teño aquí un xamón pouco de ibérico teño para aquí un pouco de meterlle, non. queixo afumado que lle vou meter despois, e o que sí, que tes que ter moi presente, José Ramón, que temos que cuidarnos. Vale, pois, José Ramón, chegou o momento no que me tes que explicar ou dicir cal das dúas crees que che pode gustar máis así antes de probar. Si queres, si non... Bueno, había que probarlas, porque non vou quedar mal... Non, mal non vas quedar. mal non queda. Exacto, Mal como a ver. moito queda el. Sí. Pero bueno, eu tradicional, Sí. Sí, eu penso que me vai gustar mellor a da chica. Atención, Begoña Vázquez, mini punto leva de José Ramón. Sinto moito, pero... No, non ten nada que sentir. Sinto moito, pero a vida é así, non? A vida é dura como o cañete da verdura. Bueno, pois, José Ramón, por favor, vai á zona de sufridores, agora sí que te podes sentar, despois chamámoste, vale? Vale, de Un aplauso acordo. para José Ramón, que ven dos Ángeles. Embrión. Ai, señores, que é fin de mes. E sei que mañán acaba xeneiro, e por iso cociñamos hoxe un prato económico e sabedeiro como a poucos, porque non, as lentellas non son comida de vellas. Non é así. Con permiso da fava, en todas as súas versións, a lentella é un dos legumes máis consumidos. Moitas delas veñen do Canadá, que é o maior produtor do mundo. Curiosamente, aquí tamén as cultivamos, pero non deben chegar. Tamén importamos unhas pouquiñas, case 60.000
toneladas de media cada ano, que non está nada mal. Sexan pardas, castelás, negras ou vermellas, quedan riquísimas cun bo refrito, unhas verduras e algo de chourizo ou non. Que iso vai en gustos. E para conservalas, pois o de toda a vida, un recanto escuro, fresco e seco. Se vos animades a probar as nosas propostas, lembrade facer perola grande, porque se hoxe están ricas, mañán serán cousa de outro mundo. Contádenos cales son as vosas favoritas, como sempre en @voltascoprato. Aí estamos agardando por todos vós, pláteres da miña vida e do meu corazón. Queremos seguir medrando ata chegar a ser máis grandes que o lugar. Ese é Ramón Gallós. Vamos con Begoña. Mira, A ver que nos conta. e aquí lle estou botando xa o chourizo. Xa chegou a parte Xa importante. están cociñadas. Sí, sí. Canto tempo estiveron máis ou menos facéndose? Porque Sobre aquí, 40-45 minutos están listas. claro, aquí fixemos un pouco de E máis non podemos televisiva. cociñalas Isto nunca queimase, Begoña. non podemos cociñalas moito. Isto tamén. No, non se queima nada. Está todo prendido. Tú deixeme a min. Está todo prendido, estou moi... Bueno, Todos os lumes. vou explicar a cocen das lentejas. Gastando electricidade, claro, como non apaga. Madre mía, vas-me rifar todo o tempo para meter... Pagas tú a luz? Tampouco. Entonces, Pero hai que marche ter dar. un consumo responsable. Claro que sí, pero bueno, que son 5 segundos. Perdón. Dalle, dalle. Mira, metiño o chourizo. Ahora vamos a meter a pancetiña así. Teño unha pregunta, con esa grasa do touciño que faz? Se Engordar. queres, Engordar. podes facer un huevo frito tamén, Sí, con eso. pero non vou facer. Bueno, pero a verdade é que non era mala idea, Pero Guardar se- esa grasiña. Sí, é unha grasa igual que outra. En vez, ahora metémolo, porque evitámoslle esa grasa dentro das lentellas, que Correcto. sean un pouquiño máis aniñas, pero que teñan sabor. Que sean un poquinho máis aniñas, sí. Pero Tiene que teñan... contar de Xulio. Claro. Sí, sí, sí. E despois, mira, eu teño estas setas aquí, Que seta, que son unhas trompetas amarelas, pero noutro caso poderíamos botar pois un champiñón ou cualquier cousa. Ajá. Estas están agora saindo inda, Vale, vale, vale. un pouquiño salteado encima. Ti non és de botarlle patacas ás lentellas? Sí, eu tamén lle Porque hai boto. xente que lle bota Hai veces que sí, patacas, que lle eh? boto patacas, Sí, sí. pero neste caso... Ou arroz, que é unha cousa a O mí que me arroz sorprende tamén, moito tamén, sí, que me gusta. E onte falábamos tamén que un toquiño de vinagre Oh. lle queda moi ben. E eu o que vou facer é saltear esta seta e o vinagre vai ir no salteadiño das setas para acompañalo. Moi ben, Que moi che ben. parece? Bueno, as dúas receitas de hoxe teñen o seu punto a favor. Eu creo que o ten un pouco máis fácil Begoña, pero Xulio sempre loita. Sempre está aí con él. El plato, el plato, bueno, É a túa favorita, non? el plato. A ver, oh, Mira, de verdad. Mira, as non miñas- ten gracia o rapaz, non quere bailar porque comigo. estou pensando no meu, hombre. Sí, Mira, sí. as lentellas xa están, vale? Xa están empezando a estar espesiñas. As túas xa tamén están botaron 40-45 Uns minutos. 40 minutos, eso, Aí é, o máis ou menos. Mira, e 40 aquí teño manteiga, 30 gramos de manteiga derretida, e van 30 gramos de fariña Isto é tamén. para a veluté, non? Este é para a veluté, Vale. que é a salsiña que vamos a facer, que é moi similar a unha bechamel, sustituímos o leite por un Por caldo. un caldiño. Neste caso de verduras. caldo de verduras. Pois mira, a pregunta está moi ben. A pregunta do día de hoxe, imos con ela. Como se chama, señoras e señores, a salsa que está facendo hoxe Xulio Mato para acompañar as súas lentellas que levan berenxena? Veluté. moi cortiño, moito máis que a pregunta, como Como? poder ver. Como Unha é? resposta moi cortiña. Como se chama a salsa? Veluté. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, veluté. É a resposta que Veluté. buscamos. 50 euros en xogo, os penúltimos 100 euros do mes, eh? Mira. Así que atención. Ves? Xa temos aí cocendo a fariña na manteiga e agora vamos a botar poquinho a pouco, O caldiño. que espesa no momento. Boa, espesa rapidísimo. Claro. Sí, porque este está morniño. Claro. Entón o que queremos é que non nos quede demasiado líquido ni demasiado espeso. Está vendo aí as cantidades a xente da casa, para a veluté 30 gramos de manteiga, 30 gramos de fariña e 350 de caldo de Eso, verduras. eso. Porque é de verduras a lentella, entón, bueno. Entón facemos todo Correcto. todo en Todo sano, non? Ti é Todo por sano. José Ramón, claro. É por José Ramón. É polo convidado. polo seu colesterol. Claro, exactamente. Igual que co meu, eh? Sí, sí, Ti sí, probaste sí. algunha vez isto? Pois Sí, mira, a ahora mí vamos as traer. lentellas vegetais gustame moito, pero claro. Mira, ahora vamos traer isto para aquí. Vale. As lentellas vegetais a mí gustan moito, pero claro, é que competir contra algo que leva un chourizo, Non, eu non lle teño medo ao chourizo nin ao touciño. xa. O Xulio é un home de contrastes. Non sei se vos destes conta, imagino que despois de 400 e pico, como di el programas, xe vos daríades conta que é capaz de facer un bocata no que mete toda a cousa máis bestia que hai no mundo e de repente di que as lentellas teñen que ser vegetais. No, Ese é- no, que ese é esta Xulio. receita, no. Esta A mí está. gusta moito a receita de Begoña, eh? Sí, sí. Co touciño entefebrado, co Gustache chourizo. máis que a túa? No, Ah. he dicho que me gusta moito. Ah, vale, vale. Son diferentes, cañetas. É como a ti a mí, mas eu somos diferentes.
Imos a Vigo a repartir cartiños. Hola, Manuel, que tal? Boa tarde. Manuel. Hola, Manuel. Manuel, estás aí ou non estás? Estás aí, Manuel? Pois, boas tardes. Tens que baixar a televisión, Escoitar polo... Tens que escoitar polo teléfono, vale? Vale. Que tal, como estás? Ben. Estás ben? Eres home de comer lentellas ou non? Sí, esa é unha maravilla. Bueno, pois a pregunta é clara e directa. Vexetais ou con chourizo e touciño entrefebrado? Vexetais? Moi ben. Dixo, eu creo que non entendeu a pregunta e dixo vexetais, por decir algo. No, claro, porque vexetais van con 50 euros da man. Claro, pode ser. Bueno, vouche facer a pregunta de concurso, a ver se levas os 50 euros. Como se chama a salsa que utiliza Xulio Mato para as súas lentellas? Diluté. Moi ben. Moi ben, Sí, dixo francés. Velouté. Dixo moi ben, Moi ben. Bueno, mandamosche un biquiño moi grande, parabéns por esos 50 euros e recorda ver todas as tardes este programa, vale? Xa o vemos sempre, muchas gracias. Por gastar. Fai gastar. Creo que dixo xa o vemos sempre. Bueno, xa vemos sempre. Xa o vemos sempre. Cando nos chaman para preguntar que vemos, din a televisión de Galicia. Mira que velouté, Que textura e que brío. Mira, ahora o que vamos a facer é ir botando así por encima. Cuidado. Ao final vai quedar máis ou menos integrado, pero de momento vamos a facer unha capiña por riba. Recordamos que este velouté leva caldo de verduras. Entón, que vamos a a ter velouté ven aquí? sendo como unha bechamel, pero neste caso feita con caldo. Con caldo de verduras. Eso, quitamos o leite. Ajá. E se temos intolerancia á lactosa, perfecto. Se temos intolerancia ao glute, pois podemos facer con fariña de millo. Entón, vas relar eso e despois arreglamos, isto vai ao forno. Pois entón vamos ir ao forno, vale? Vale. Contigo. Vamos ao forno e despois vou falar Mira, con un Begoña. poquinho de queixo, uns 70 gramos, e ao forno. Ben, imos ao forno con Xulio Mato. Canto tempo e temperatura? Hasta que gratine. Só é para que gratine por riba, Vale. Feito, vai ser mellor prendelo para que gratine mellor. Tamén é importante prendelo. Era importante. Hala. Deixamos a Xulio Mato, imos con Begoña Vázquez, a ver. Mira, estou collendo ritmo. Mira. Dalle así ao pelo. No, non lle dou que igual lle dou. Dallo. No, non lle dou. Dallo, mira, un poquito. É como un caballo, desbocado. A ver, contame como van as túas Mira, lentellas. mira que pintaza teñen. Boa, a verdade é que sí, Hai un truquiño que, si queres que che queden un poquinho máis espesas, feitas no mesmo día, triturarlle un pouquiño da parte, unha cullera ou dúas, e botarlle adentro e xa che quedan así muitísimo máis melosas, para non ter que espesar con outras cousas. Si, por exemplo, non lle queres meter pataca, non lle queres meter arroz, non lle queres meter algunhas veces hasta leva fariña, pois é unha maneira. Apartas un trozo, un pouco, e tritúralo. Porque claro, o día seguinte sempre van estar máis espesas. As legumes ao día seguinte sempre están mellores. Sempre van a estar. Sempre están máis ricas. Ti rematas, non? Porque vexo que Vou facer un huevo frito. Por qué? Porque sí, porque me dá gana. Vas facer un huevo frito para acompañar as lentellas? Sí, porque me dá tempo, mira, vou no cascar, sí, vou no pero vou me fritir. botar para atrás porque ti saltan as cousas. Que van a saltar? Non. Bueno, por Begoña dixo que iba a facer un ovo frito para rematar as súas lentellas. Hombre. Así que eu, mentras tanto, creo que vou falar co público da Voltas co Prato, non? Porque moito máis aquí non temos que facer. Veña, imos para co público da Voltas co Prato. Aplausiño, ora. Aí está. Pois estamos moi do combo dominicano neste programa, hai moito ritmo do combo, verdad? Moito así. Moito. A verdade que sí. Bueno, como estás? Ben. Sí. Sí, Estás contento? sí, Tes claro. ganas de probar as lentellas? Pois claro que sí. Sabes que este é o mellor programa de cociña de toda a televisión mundial. Pois pode ser. As receitas que probes aquí non vas probar. Nunca. Non. Bueno, Hai xente que pois- pagaría millóns por eso, Pois espero que sea así. Sí. Espero que sea Sigues pensando que che vai gustar máis a de... Bueno, xa estou cambiando de idea. E con esa cousa que lle botou por arriba... O velouté máis co queixo, é así? Si, a mellor xa me... Pero vais saber agora. Vais a saber agora. E vai ser el o encargado de decir quen gaño a Voltas co Prato. Un aplauso para José Ramón, que está con nós con a Voltas co Prato. Imos con Xulio Bersaque, eso do forno. Venga. Don Xulio, que? Estás picando? Pois aquí, picando. Sí. Pero terei que sacar eso do forno. Si, ten que soar, sabes ver. que isto vai... A ver, si soa algo, si non sacamos nada do forno, nós. Non, nós pasamos. Veña, imos ao Vamos forno, igual, veña, por favor. Vamos igual. Pero non sono nada, Veña, Perdemos o control. perdemos o Óxido. control do programa, Bueno, estamos perdidos. Bueno, como
temos maxia, podo Hola. coller o camán perfectamente. Bueno, tedes que ver isto. Quero un mira. tachán para este home porque o Mira merece, que tachán. Bueno, E mira que mira. auténtica maravilla. Un aplauso para don Xulio Mato, Mira que é. Sí. Ahora espolvoreamos por riba un poquinho de perexil. Sí. E temos unhas lentellas vegetais para... Bueno, alucino porque parece como macarroso, unha pasta, sabes? Como se meteras a gratinar no pero son forno. unhas lentellas que están melositas. Hola. O xe tes que probar, gañotas. Sí. Mira. A ver, sacamos déxeme con cuidado. poñer o prato para aquí, Arrima, para que se vexa ben na casa. Eso é, para que se vexa como están. Vamos a botar unhas Hola. poquinhas ao lado para que se vexa que están melositas. Melositas, Hai un aplauso, Un aplauso para don Xulio. Que auténtica pasada. Imos ver agora as de Begoña. Recordamos que Begoña parte con vantaxe, porque leva consigo chourizo e touciño entrefebrado. É un huevo. Eso parece a primeira vez, a primeira volta. Depois, a mellor... E cogumelos, E é un ovo cogumelos, de fritido. todo. Isto é unha maravilla. Leva de todo. Bueno, mirad al pai. Isto é unha maravilla. Claro, eu creo que lle botas todo o que poidas para ganarlle a Xulio. No. Con que cousas lle ganaría a Xulio? Con todo eso. Isto está riquísimo. Vou che dar a probar as miñas, xa verás. Vale. Oxe, resulta que hoxe queren darme a probar, outros días non, pero hoxe sí. Imos polos 50 euriños, os últimos de hoxe. Que carne lle bota Begoña ás súas lentellas? Chourizo e touciño entrefebrado. Dúas carnes, coñecidas por todos vostedes. Que carne lle bota Begoña ás lentellas? Touciño entrefebrado e Espera, chourizo. pódelo repetir outra vez. Non, o dito moi ben. A ver, repite, espera, por favor. Aí, mirando pai. Touciño entrefebrado. Entrefebrado. E que máis? Entrefebrado. Por que non lle chamo así? É chourito, é chourito, é chourito. Xa está, é chourizo. 664-48341. No, de verdad que é maravillosa a nosa queridísima Begoña Vázquez. Vamos a pedir a José Ramón que se levante e que veña a probar. Un aplauso para José Ramón. Vamos alá. José Ramón, ti sabes dicir touciño entrefebrado? Sí, É un touciño trabalenguas. entrebrevado. Bueno, Veña, cando queires, José Ramón dos Ángeles, en Brión. Vamos a Vai probar. probando, xa sabes, primeiro un, despois o outro, e queremos un veredicto Final. espectacular, A ver. Imos a Salceda de Caselas, a Xunta Flora, a ver se acerta bonito. os cartiños. Flora, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, bien. A ver, ti lentellas sí ou non? Sí. E lentellas con chourizo ou sin el? Bueno, a veces como así, pero sí está rico. Sin tamén está rico, dixo, Home, claro. Dice que sin chourizo estaban Hombre. ricas, Bueno, veremos a ver cal das dúas receitas que son gaña hoxe. manzanas. Flora, por 50 euros, que carne lle bota Begoña ás lentellas? Touciño, chorizo e huevo frito. Bueno, valeume tamén. O ovo é unha carne moi boa. Pode selo. Bueno, Flora, moitas grazas por chamar un bico enorme, vale? Vale, gracias. 50 euros que van para Salceda, un bico. Chao. Gracias. Chao. Hasta logo. Espera, José Ramón. Ai, estás nervioso? Pasou algo? No, Telo claro. teño clarísimo. Atención que José Ramón estaba moi contento, de repente puxose serio. E dixo que o tiña claro. Imos alá. José Ramón dos Ángeles, en Brión. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, pues cambié de idea. Sí? Sí, Por qué? porque me gustan máis as de Xulio. Don Xulio Mato! Saltou a noticia, pasou as vegetais. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas aquí. No Voltas co Prato na televisión das lentellas. Chao.